é unha verdadeira esquizofrenia pensar que se pode levantar a economía abaratando, empobrecendo os salarios. Pero se nunca resultou. Se aquí o 90% das empresas en todo o Estado español son pequenas e medianas empresas, viven do consumo da poboación, do consumo interno. Se lle reducimos os salarios, se lle empobrecemos os salarios, quen carajo vai a consumir aquí? Se xa se está mirando. Quen tira da economía? A quen lle van vender os seus produtos? A quen lle vende o comercio? A quen lle vende a hostelería? Os servicios todos? A quen? Quen son verdadeiramente os consumidores? Pois se lle reducimos a renta, se continuamos en caída libre, hasta onde nos leva? A que situación nos vai levar todo isto? Pero que ademais o dicen eles mesmos, que están felices. Dicen, por fin xa podemos despedir libremente. Agora sí que sí, e fan campaña entre os empresarios para decirlle e que agora somos os donos, xa os traballadores non teñen ningún dereito, o están estendendo polos demais. Eu tamén lle mando unha mensaxe aos empresarios dende aquí, que non pensen que o van a ter fácil. Eviten ustedes o fraude fiscal dos ricos, das grandes empresas, que son as que non están cotizando, as que non pagan os impostos. Metan mano aí donde teñen que meterlle, os ricos e os poderosos, que son os que están gobernando este país. E non ataquen máis a clase traballadora, que son os débiles, a parte máis necesitada e que necesita máis justicia para seguir adiante e tirar da economía deste pobo. Ningún traballador a partir de agora vai ter un traballo fixo. Ningún traballador vai a ter unha vida normal a partir de agora, porque todos os traballadores, os novos, as novas, os que levamos moito tempo nas empresas, todos agora, con esta nova reforma, somos traballadores precarios. Dependemos única e exclusivamente do que diga a patronal. O Partido Popular deu rotundamente un golpe de Estado contra os dereitos laborais. E aquí a única maneira de sobrepoñernos a isto, de volver a reconquistar aqueles dereitos que non eran tantos, aqueles dereitos que fomos peleando, loitando durante todos estes anos, porque non vos esquezades, todos os dereitos que temos, os que temos dentro das empresas, os dereitos laborais, pero tamén os dereitos da asistencia social, a protección sanitaria, o ensino público, as prestacións sociais, as de desemprego, todas elas, as fomos conquistando e ganando nós ao largo da historia. A clase traballadora nunca nos regalaron absolutamente nada. Tuvemos que pelear todo e fomoslo transmitindo de xeración en xeración. Nos o conquistamos e nos o arrebatan dun golpe. Porque o traballador e as traballadoras teñen dereitos, e os dereitos de 100 anos que se foron conseguindo pola clase traballadora pouco a pouco, con sangre, con sudor, con lágrimas e moita xente con morte. Moita xente con morte. Eso non o imos a entregar así porque sí. Non o imos a entregar. E si é que hai que facer unha folga xeral, o día 29 se fai unha folga xeral. Pero logo en abril se pode convocar outra folga xeral, e outra folga xeral en maio, e outra folga xeral en xuño. E ata que se vaya o goberno, nos movilizaremos os traballadores e as traballadoras, porque é a única maneira, a única forma que den marcha atrás en este impacto terrible que solo carga en unha parte. E eso é a situación que temos en este momento. A empresa pode rebaixar os salarios, rebaixar os salarios, e non dice a reforma hasta onde. Non lle dice, non, pode usted reducir un 10, un 15 ou un 20%. Non, usted pode non aplicar os salarios do convenio colectivo por razóns de previsión de pérdidas ou disminución de ingresos, ou por causas de competitividade ou productividade. Entonces, que salario van a aplicar se suspenden o salario do convenio? A única posibilidade, o único salario que lles obrigan a respetar é o salario mínimo interprofesional, 640 euros ao mes. Hai que enfrentarnos a eles. Esta reforma laboral non pode pasar.
Non pode pasar a reforma e non pode pasar este goberno con este atrevimento, con este despropósito, con esta falta de respeto a quen realmente construía a riqueza aquí, que non son outros que a clase traballadora. Non son os ricos, hostia. Non son os empresarios os que traballan. Hai que defender estes dereitos. Fagámoslle frente. O próximo día 10 temos unha manifestación e iremos a folga xeral. E habrá que parala, porque senón non nos queda nada. Non nos quedará absolutamente nada por que pelear. Non nos quedará ni siquiera dignidade. Fagámoslle frente. Moitas gracias.